Nós imos seguir apostando, como levamos moito tempo apostando, por investir na primeira cidade de Galicia. Esas 4.000 vivendas que temos comprometido facer durante esta legislatura teñen o seu número maior nesta cidade que, como decía, é a cidade máis grande de Galicia e, polo tanto, na que se debe notar especialmente ese esforzo investidor, aposta que estamos tendo en Navia, creo que é fundamental, dos 248 millóns que están comprometidos para vivenda pública en Navia, xa temos ahora mesmo en execución máis da metade, 134, 900 vivendas en marcha das 1.600 que están proxectadas e o que non podemos é parar. Temos en tramitación o desenvolvemento do ofimático, 2.300 vivendas, e de Ramón Nieto para casi 1.400 vivendas, a rehabilitación do Olimpia Valencia, casi construción, que está a punto de entrar en funcionamento, ese novo instituto que imos facer, que le vai levar o nome de Domingo Villar, en Navia, pois todo o que estamos facendo, todo o que está por facer. Eu estou encantado de que isto podamos facer en colaboración, de que podamos facer onde máis se nota ese esforzo, e que estemos non só non deixando morrer unha zona que nunca pode perder actividade, sino a través dela, dándolle unha nova vida, mantendo orgullo de cidade, dunha cidade que naceu precisamente onde estamos actuando. Por lo tanto, eu agardo que podamos seguir colaborando como a toda agora.